Bueno, aproveitando o carrusel de novedades, pasamos a unha terceira práctica, moi boa práctica, se me permitides, educativa, non, despois entenderedes o porqué. Así, co permiso do xefe supremo, adelantamos un pouquiño os tempos para despois ter dúas prácticas educativas despois do café, xa que acabamos un pouquiño antes de tempo, se vos parece ben, así temos dous á volta. Para min é un gusto presentarvos a Susana e a María do CEI María Pita, CEI maravilloso que hai na Coruña, por se acaso non o coñecedes, que vos veñen contar unha experiencia sobre igualdade, vale? Grazas, se me escoitan? Sí. Grazas, Guti, o noso director. Grazas á asociación pola invitación. Grazas ás anteriores compañeiras por compartir esas maravillosas experiencias, bueno, pois que tanto nos chegan e das que tanto aprendemos. Boa tarde a todos e todas. María e eu estamos aquí para falarvos deste proxecto desenvolvido durante o curso pasado e que leva o nome de Mulleres que abren camiño. Levamos anos traballando nunha liña moi marcada baseada na igualdade e na ecoeducación como eixos principais que vertebran o noso traballo, a nosa docencia directa. Termos como igualdade, equidade, ecoeducación, igualdade de oportunidades son o núcleo dos diferentes proxectos que levamos a cabo estes cursos pasados. Algúns destes proxectos foron premiados e non comento dos premios por atribuirnos ningún mérito, senón porque traballar arreo nun proxecto desgasta moito. Os premios pois veñen un pouco ou supoñen, por un lado, unha constatación, unha confirmación de que un está a traballar na senda adecuada, no camiño correcto, e por outro lado, porque supoñen un impulso económico brutal para o centro que fai que continuemos pois con un plus de motividade, de enerxías renovadas. Ai, que nerviosas estamos, non? Bueno, no ano 2017 recibimos o premio da Deputación da Coruña na modalidade de educación infantil por proxectos que traballaban relacionados coa igualdade. No ano 2018 recibimos o Premio Irene La Paz empieza en casa, do Ministerio de Educación, que supuxo unha dotación económica para o centro pois brutal, moi potente. Este ano vimos de repetir premios, ademais chegaron así como moi xuntiños. Recibimos o premio da Deputación da Coruña, esta vez na modalidade de educación primaria. Recibimos o premio Alianza STEAM polo talento feminino, nenas en P de Ciencia. Estes dous premios recibidos este ano pois fannos seguir apostando por esta liña de traballo que tanto nos enche e que pensamos que siga a ser moi necesaria na nosa sociedade. Polo tanto, este quilómetro cero, este punto de partida, consiste para nós en seguir fomentando estes valores dos que estamos a falar, tanto entre o noso alumnado como entre a nosa comunidade educativa. E, bueno, pois, que rumbo levamos? Cara onde nos diriximos? Pois, este curso, o proxecto que vertebraba o centro e que nacía da biblioteca era o Camiño de Santiago. Ese ia ser o núcleo central, o eixe principal, a columna vertebral de traballo. Así que tomando como a columna vertebral ese proxecto, pois María e eu pensamos neste Mulleres que abren camiño que estaba claramente vencellado ao proxecto da biblioteca escolar. A través del pretendíamos, por un lado, destacar o papel histórico das mulleres, especialmente vencelladas ao Camiño de Santiago, e por outro lado, dar a coñecer e destacar a diferentes mulleres que poderíamos atopar ao longo da nosa trayectoria deste camiño francés que o que vedes aquí na marxe de todas as nosas diapositivas. Como xustificación para dar respaldo ao noso proxecto, pois apoiámonos nestas publicacións que ten o Ministerio en relación á igualdade de xénero. Nestas publicacións constátase que continúa presente a fenda de xénero nas disciplinas científico e tecnolóxicas, tanto nos cursos de bacharelato como na formación profesional como nos grados universitarios. Estes datos indican que debemos continuar profundizando en iniciativas como a de Alianza STEAM, que formula a necesidade de despertar a motivación nas nenas e nas adolescentes nas materias científicas e tecnolóxicas, tanto na educación primaria como na educación secundaria, como despois na trayectoria que hai na formación profesional e no ámbito universitario.
Estas gráficas que están sacadas dunha das publicacións que amosábamos antes, Aulas pola Igualdade, podemos observar que a presenza femenina nos ámbitos tecnolóxicos está moi lonxe de estar na paridade, na igualdade. Estes datos que se publican así tal cual vedes aquí, que se repiten todos os anos, publican 75 anos. Se mirades estas publicacións que están abertas a todos, podemos ver como esta fenda de xénero, lonxe de pecharse, consolidas, está estancada de feito, curso tras curso. Por iso resulta importante traballar buscando sinerxias que sirvan para que as nenas desenvolvan o seu talento nestas disciplinas, se así o desexan, claramente. Estas etapas aquí que vedes do Camiño de Santiago representan para nós os múltiples obxectivos que nos formulamos. Entre outros, destacamos visibilizar a mulleres relevantes poñendo en valor a súa figura, fomentar o apoderamento das alumnas a través do estudo de mulleres relevantes en diferentes ámbitos, impulsar e visibilizar o rol da muller nos ámbitos máis estereotipados, como son o científico e o tecnolóxico, reflexionar sobre a perspectiva de xénero no momento de desenvolver actividades educativas e fomentar xogos dentro dunha perspectiva social igualitaria. Pois María e eu non estábamos solas nesta andaina. Acompañábanos un claustro cunha forte implicación que fixo que este proxecto prosperase. O profesorado en xeral participou de xeito moi activo nas diferentes actividades e propostas realizadas. Todos os equipos de coordinación docente teñen unha representación nos diferentes equipos de dinamización e deste xeito facilitouse que todas as iniciativas das diferentes actividades chegasen a todos e todas. Os diferentes equipos ian marcando e organizando as actividades e as propostas, vertebrando así o eixo central do proxecto. Houbo máxima implicación nas actividades e dinámicas que se levaron a cabo, coordinándonos continuamente e axustando as diferentes propostas tanto ás idades do alumnado como aos seus ritmos de traballo. E aquí neste vídeo podedes comprobar a motivación e implicación do noso alumnado. Pasos pequenos, pasos grandes, todo é camiñar. Aparto as pedras do camiño, porque se queres aquí estou, comigo has de contar. Sempre terás a un amigo. Se hai problema hai solución, e se ti queres, por que non? Deixa de mirar o embigo. Se miras ben, mira para quen, porque un máis un xa suman 100. Atento a esto que che digo. E móvete, non perdas tempo, móvete, e móvete, que todo conta, móvete, móvete. Non perdas tempo, móvete, e móvete, que a vida movemento, e móvete. Non perdas tempo, móvete, e móvete, que todo conta, móvete. E agora imos co desenvolvemento das actividades. Hola, boas tardes. Nesta parte da exposición eu vou explicar un pouquiño as actividades que levamos a cabo ao longo do curso pasado, do curso 21-22, e que formaban parte deste proxecto Mulleres que abren camiño. Para conmemorar o 11 de febreiro, por exemplo, Día da Muller e a Nena na Ciencia, deseñamos unha actividade que consistía nunha científica misteriosa na táboa periódica das científicas. Esta táboa periódica foi diseñada por unha científica, Teresa Valdés Solís Iglesias, e contén a 118 mulleres agrupadas en diferentes ámbitos ou disciplinas STEAM. Entón, cada semana propoñíamos 4 pistas para que o alumnado investigase e tratase de descubrir de que científica se trataba. Ao final da semana dábamos, digamos que, a solución do misterio, da científica misteriosa, e compartíamos información no blog de centro.
xunto con información delas, enlaces que puidesen ser de interese, vídeos, para que o alumnado puidese seguir investigando e, ademais, elaborase un pequeno caderno de traballo onde recollían os resultados das súas investigacións. Tratamos, como era a primeira vez que facíamos esta actividade, de partir de mulleres que traballasen nun ámbito que fose máis cercano ás idades do noso alumnado, porque é alumnado de infantil e primaria. Non nos fomos a científicas con ámbitos de traballo complexos, buscamos mulleres galegas como a astrónoma Antonia Ferrín Moreiras ou a oceanógrafa Ángeles Alvariño. Tamén participamos na actividade Contacontos pola Igualdade, que é unha actividade que oferta a Secretaría Xeral de Igualdade dentro do programa Proxecta Plus Donas de Sí, que é unha das modalidades nas que participamos junto con outros programas. Neste caso, para conmemorar o 8M, visitounos Enrique Mauricio, que é o autor dos libros da colección Mulleres Galegas, editado por Lela Edicións. En este caso, o noso alumnado, de entre toda a colección, optou porque o contacontos versase sobre a figura de Ángeles Alvariño, porque era unha das mulleres que tiñan traballado na táboa periódica das científicas, e xunto con el ven Tania Solla, que é ilustradora dos contos, que tamén realizou un obradoiro de ilustración co alumnado. Xa para conmemorar a Semana da Ciencia, espertar o interés científico de idades ben tempranas, ofertamos unha serie de experimentos ao alumnado de infantil para que levasen a cabo dentro da aula, e como premio a esa labor, pois cada un levou para a súa casa o seu carné de científico ou científicas en prácticas, que sabemos que é o que lles fai moita ilusión aos cativos. Deixamos vos un pequeno vídeo dun dos experimentos que se realizaron nesta semana. Sí. Muchos años atrás había un volcán que vivía solo en el medio del mar. Sí. En la bahía sus Vamos avanzando así un pouquiño por piernas temas de tempo. No, espera que se vuelve a poner así. No, que era esa. Vale. Como dixo Susana antes, o proxecto central, digamos que é o da biblioteca, o Camiño de Santiago, concretamente o Camiño francés. E todos os demais proxectos que se desenvolvían no centro xiraban en torno a este. A parte do Proxecta Plus, Donas de Sí, tamén temos un Proxecta Plus de proxecto de vida activa e deportiva, concretamente na modalidade de milla diaria. Entón, entre todos os equipos, en coordinación, organizamos un concurso de deseño para que o alumnado deseñase un selo, coa única condición de que tiña que ter representada a figura humana femenina. Este selo, cada grupo participaba cunha proposta. Entre todas as propostas seleccionouse unha, que era dunha nena de cuarto de educación primaria, e con ese deseño creamos un logo, que iba a ser o logo do proxecto, e aparte creamos uns selos cos que se ian selando as credenciais do alumnado cada vez que iban superando as etapas do suposto camiño francés dentro do proxecto de vida activa e deportiva na milla diaria. Ademais, utilizamos ese deseño para crear unhas chapas para dar visibilidade ao proxecto, coas que obsequiamos ao alumnado pola conmemoración do 8M, e que ademais foi como un pequeno obsequio por ter participado na actividade da táboa periódica das científicas. Esta chapa permitiunos tamén dar máis visibilidade ao proxecto na comunidade educativa. Moitas veces as familias non coñecen profundamente o que estamos traballando nas aulas. Levaba unha tarxeta que pola parte de atrás contiña un código QR que enlazaba directamente ao blog de proxectos que ten o centro, no que se recollen todos os proxectos que levamos a cabo.
Outra das actividades, propiamente Mulleres que abren camiño, vinculadas a dos camiños, propuxemos unha investigación para o alumnado desas mulleres relevantes as que poderían atoparse facendo o camiño francés. Podían escoller mulleres tanto actuais como históricas, ben porque traballen en ámbitos nos que as mulleres están infrarrepresentadas ou ben porque foron pioneiras no seu campo. Para organizar o traballo, dividimos a investigación por provincias, deixando as provincias máis cercanas para o alumnado de infantil porque son máis significativas para eles. Despois da investigación, cada grupo escolleu unha muller e decidimos renomear as aulas co nome de albergue, seguido do nome da muller escollido por ese grupo. E debían facer na porta da aula un pequeno mural que recollese información sobre esa muller. De tal xeito que o resto de grupos poderían facer un itinerario ou peregrinaxes, chamémoslle, falando sempre en termos do Camiño de Santiago, para ir buscando máis información sobre as mulleres elexidas polos outros grupos. Temos un pequeno vídeo cos albergues. Eu querer quixera collerte da man, eu querer quixera collerte da man, camiñar contigo, compañeiriña leal, eu querer quixera. Quero collerte da man, quero collerte da man, quero camiñar contigo, compañeiriña leal. Bota sempre o teu cantar, bota sempre o teu cantar, canta sempre a gorxa aberta e non deixes de brilar. E non deixes de brilar, ai a la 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 la, ai a la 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 la, ai a la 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 la. Ai la, ai a la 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 la. Bueno, como o vídeo é un pouquiño longo, pois abreviamos así un pouquiño. Xa para rematar o curso e o proxecto, fixemos unha exposición de todos estes traballos, pero... Espera, pásame... Non. Ai, non para atrás, creo. Pero esta vez xa aberta a toda a comunidade educativa, non só alumnado. Estaba ubicada na planta baixa do edificio, nunha zona a que teñan acceso as familias. Como soporte para a exposición utilizamos caixas de cartón na que cada grupo colocaba información destas mulleres nas 4 caras da caixa e cada unha levaba ademais un código QR que enlazaba coa entrada concreta do blog no que se ofrecía información de esa muller. E, por suposto, tamén, que temos aquí outra, para dar máis visibilidade e invitar a entrar, creamos un roller publicitario, digamos que anunciando esta exposición, que estaba colocado na entrada do centro. Creamos un xogo de trivial, Mulleres que abren camiño, na que cada grupo aportou as preguntas e as respostas da muller sobre a que investigaran. O xogo consta de 15 tarxetas, con 6 preguntas cada unha, están agrupadas por provincias, de tal xeito que as categorías tradicionais do trivial, as que son historia, literatura, están sustituídas polas provincias, e que ir gañando eses tradicionais queixiños do xogo do trivial, pois asemellase un pouco a ir superando as etapas do Camiño de Santiago. Para ganar a partida, todos e todas as participantes deben acertar as preguntas do cadro central do taboleiro, que é a que versan sobre preguntas de mulleres da provincia da Coruña. O alumnado participou tamén no programa da Televisión de Galicia Aquelando, que é un programa de divulgación científica para todas as idades.
participou con 2 experimentos que gravaron en vídeo e remitiron o programa para a súa emisión. Vemos un trociño dun deles. Ola, son Paula, de sexto de primaria do CEI María Pina. No experimento imos facer un pegamento caseiro. A que resulta extraño, pero se pensades é moi práctico. Por exemplo, estamos na casa, Sí. facendo... Non se escoita moito, así que pasamos a seguinte. Ola, son Paula, de Moi sexto boas, de primaria do amigos. CEI Eu María son Mar. Sí, espera. Ai. Aparte destas actividades que estaban máis relacionadas coas disciplinas STEAM, realizamos outras actividades que fomentan a igualdade, pero dun carácter máis xeral. Unha destas foi o mural que nomeamos Bookflies, para atraer un pouquiño a atención do alumnado. Nel se recollen recomendacións de lecturas coeducativas para conmemorar o Día do Libro. Un mural para o 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero, que en primaria tratábase da Árbore da Igualdade, na que o alumnado escribía en cunchas de cor morada palabras relacionadas con igualdade e non violencia. O alumnado de Educación Infantil realizou outro mural baixo o lema contra a violencia, tiritas de amor. Polo Nadal unímonos sempre á campaña de xogos e xoguetes non sexistas e non violentos, promovida por distintos organismos e consellerías de distintas comunidades autónomas, tanto de igualdade como de educación, que ofertan materiais e recursos para abordar o tema. Segundo as idades do alumnado, ofrecíanse unha serie de vídeos que se poden atopar nesas páxinas, normalmente de debuxos animados, para abrir un pouco o debate e a reflexión sobre os xogos e xoguetes que piden. Despois elaboraron uns murais, un poquinho tratando de eliminar esos estereotipos de rol que existen xa na hora de escoller xogos ou xoguetes. Para conmemorar o 8M tamén realizamos un mural conxunto de todo o centro nas que o alumnado escribía en flores palabras sobre igualdade, mensaxes de apoderamento ou ben adxetivos cos que describiría as mulleres sobre as que tiñan investigado. Participamos no concurso de cartéis do 8M promovido pola Secretaría Xeral de Igualdade. Neste curso participamos con 2 achegas de alumnado de cuarto de educación primaria. Realizamos encontros con escritoras, concretamente este curso as escritoras Ledicia Costa, María Canosa, Erika Esmorís. Aínda que na biblioteca de centro temos unha sección sobre igualdade, o curso pasado creamos esta biblioteca móvil de igualdade na que se recollen tanto libros, xogos, etc., que estén directamente vinculados coa temática ou coas actividades que estamos traballando en cada momento. Esta biblioteca está a disposición de todos os grupos e pode ir levándose para as clases. Está serigrafiada cos nomes dos proxectos que levamos a cabo nos últimos cursos. E puxemos en funcionamento a Caixa do Correo Violeta, que é unha iniciativa coa que pretendemos estar cerca do noso alumnado e coñecer de primeira man pois as súas inquedanzas e as súas necesidades en materias de igualdade. Participamos no programa que oferta o Concello da Coruña de Máis Rápidas, Máis Altas, Máis Fortes, para dar a coñecer todas as disciplinas deportivas que se levan a cabo na cidade. Concretamente, a nos visitounos Margot Garnelo e Paula Iglesias, que son 2 atletas do Club Riazor Atletismo, coas que o alumnado probou a marcha atlética e tamén o lanzamento de xavelina. Tamén temos organizados no centro recreos activos dentro de todos os proxectos. Amosámosvos un pequeno vídeo.
Dende hai varios cursos organizamos as chamadas xornadas violeta con diferentes temáticas relacionadas con igualdade, abertas a toda a comunidade educativa, profesorado, familias, etc. En algunha ocasión en colaboración con outros centros educativos. Por mor da situación sociosanitaria, nos últimos cursos non nos foi posible organizar estas xornadas, pero temos planificado volver a elas, pois xa. E comentábamos antes do blog, este é un blog que creamos de proxectos na que se recollen todos os proxectos nos que participa o centro para facilitar o acceso ás familias e tamén ao alumnado. O profesorado ten o blog vinculado ás aulas virtuais, de tal forma que poden compartir directamente, enlazarlles as actividades ou as propostas que se fan. E creo que, pola miña parte, así de actividades, o turno. Evidentemente, atopamos pedras no camiño. Isto que estamos contando así, de xeito tan edulcorado, non responde fielmente á realidade. Penso que todos vos sabedes que é complexo manexar a grupos de persoas, sobre todo no noso caso que manexábamos un grupo de persoas moi numeroso, e que hai que armarse de paciencia. Paciencia para a xente que tropeza e cae no camiño e que hai que axudar a levantar, animala a seguir en pé. Tamén hai que armarse de paciencia para lidiar cos que, ou coas que, sobran as palabras, penso, cos que descansan, coas que descansan. Tamén hai que ter paciencia para os que corren moito, para os que sempre teñen presa, e aseguro vos que ás veces é máis complicado poñer un freo que un motor a unha persoa. Pero, ao final, sempre triunfa o traballo en equipo e quedámonos con esta mensaxe positiva. E non queremos rematar sen amosarvos un pequenísimo vídeo do noso icónico mural do que sentimos tanto orgullo. Hasta aquí. Moitas gracias por escuchar. Ben, penso que levamos 3 boas prácticas que son un bo exemplo de que o ensino galego estamos a traballar moito e ben. Parabéns por vosos premios e moitas grazas por estar compartindo con nos. Gracias.